Pois seguramente ninguna. A disculpa que están a poñer agora é que nos están a decir que é moi complicado isto, porque como que se entende por unha vivienda galega? A discusión doctrinal é esta. E nós le decimos con claridade, se vai a aplicar agora mesmo en Ferrol, o decimos con claridade, unha vivienda galega, tomemos o modelo francés, non solamente pola República, pero tomemos o modelo francés, en Francia di que unha vivienda está galega cando non ten consumos de agua nin de electricidade, punto pelota. Pois así de sincero, apliquemos isto nos nosos concellos. Estou segura que en Vigo, igual que en Coruña, igual que en Ferrol, igual que en calquera das cidades do noso país, nos llevaríamos grandes sorpresas si suxetamos esas vivendas que están vacías, obviamente con un imposto, primeiro porque teríamos ingresos nas arcas públicas, porque socializaríamos a riqueza e por algo tan elemental como que poderíamos emprender políticas públicas de aluguer seguramente nos nosos concellos. Por lo tanto, a reivindicación desas novas figuras que levamos, repito, esta organización política, algúns de vos aquí sois moito maiores que a mí, digo con respeto, seguramente escoitaredes que isto non é novo, é dicir, levamos 30 anos, pero que ademais queremos introducir a progresividade fiscal no que podamos, é dicir, nos impostos, nas taxas e nos precios, pero no que podamos, é dicir, na cuestión do IBI, nos acabamos de pedir, poñer el a mesa de Ferrol, non solamente en tempos de crisis, sino que en tempos de certa normalidade. Por que razón podemos, que se fai, é dicir, por que razón se bonifica ou se exime do pago do IBI, pero se bonifica do pago de IBI ás familias numerosas, algunhas delas son do Opus Dei millonarias. Algunhas delas son do Opus Dei millonarias, e da igual que non se sean do Opus Dei, pero algunhas son millonarias. E por que razón non podemos bonificar o pago do IBI dunha vivenda que ten un traballador ou unha traballadora se está en desemprego? Por que razón? É unha cuestión de clase, é ideoloxía pura e dura. É ideoloxía pura e dura. Nós queremos isto. Queremos que as familias monoparentais, pois estas mulleres que están mal vivindo como poden con cargas familiares e demais, pois tamén estean eximidas ou bonificadas ao máximo. Nos poño un exemplo, curiosamente, claro, as normas tributarias teñen ideoloxía. O ICIO, o imposto de construccións, como sabedes, a lei permite bonificar aos grandes empresarios ata un total do 90% do imposto. A grandes empresarios, como os vou a falar, pois non sei, a Inditex, a Mancio Ortega, se fixera aquí un novo centro comercial ou algo semellante, na obra civil se pode eximir do pago ou bonificar ata o 90%. E nós nos preguntamos por qué. Pois nos estamos dicindo que nos municipios nos que estea a Esquerda Unida presente, que non se bonifique a esas grandes empresas que teñen ademais a obriga de socializar os seus beneficios coa cidadanía. É obvio que tamén é unha cuestión de clase e unha cuestión de ideoloxía pura e dura. E ademais estamos pedindo, obviamente, a introducción de novos impostos, taxas e precios públicos de nova creación, de múltiples posibilidades, pero sobre todo nós estamos traballando esta organización política da man dos impostos e das taxas ecolóxicos. É fundamental, é dicir, temos que cambiar o modelo productivo, é indudable, temos que empezar a concienciar, a educar, a facer pedagogía, pero tamén temos que facelo a través dunha ferramenta fundamental que temos, que son os tributos, ou as taxas, os precios, ou en función das diferencias técnicas que teñamos. Por lo tanto, este é un sinal de identidade na filosofía política de Esquerda Unida, e neste debate que hai a nivel de Estado, que afortunadamente se nos está visualizando, moita xente, claro, di que Esquerda Unida está en contra dos traballadores porque quere subir os impostos. Eso non é certo. Esquerda Unida quere unha política fiscal xusta, redistributiva. O quere dende arriba a baixo e de abaixo a arriba. E quere que os que menos teñamos, menos paguemos as arcas públicas. E os que máis teñan, sexan xustamente os que socialicen as súas gañanzas e, por suposto, os que redistribuyan ou, por lo menos, permitan unha prestación de servicios públicos máis ou menos dignas a través da súa carga impositiva, tan sinxelo como isto. Vou moi de corrido e vou a dar 3 sinais de identidade para que despois podamos discutir todo o que queirades. Eu creo que o grande sinal de identidade de Esquerda Unida na súa acción pública e a súa consolidación nos municipios españois e tamén galegos, porque en isto, ainda que fora do goberno agora, creo que está a ser Ferrol a única cidade que o vai a levar adiante. Creo que o cambio sustancial e, ademais, a esperanza na política ven do paso da democracia representativa á democracia participativa. Este é o cambio sustancial.
É unha ferramenta non solamente posible, sino ademais maravillosa e ademais creo, repito, é a esperanza de vida para a política, para regenerar a política nos tempos actuais e para conciliarnos con os cidadáns e as cidadás que están fartos ás veces do que están a facer, do que estamos a facer os políticos e as políticas. Que pretendemos con esta cuestión? Non pretendemos, como din ás veces, de maneira interesada, sobre todo nos medios de comunicación, pasarlles a pelota da responsabilidade da xestión pública aos cidadáns e as cidadás, nada disso. O que queremos é corresponsabilizar na xestión pública os cidadáns e as cidadás e que ademais sexan actores principais desta xestión pública e que ademais eles e elas nos digan cales son as prioridades na xestión dos seus barrios, nas necesidades sociais, se necesitan un equipamento público para poñer un centro sanitario ou para poñer unha escola ou para poñer unha casa de asociacións ou para decirnos simplemente que o que necesitan é mellorar o transporte público ou para o que sexa. Eles teñen que decirnos e elas cales son as súas necesidades e faceros copartícipes desta nova xestión. E ademais temos que facer algo moi importante e é que teñen que ter capacidade de decisión, de proposta política, de acción e ademais de levarlle, de repartir o poder, como pedimos as feministas cos homens, non? É dicir, repartir o poder, que é o que queremos, no visualizar, non? As sociedades, os homens e as mulleres. Bueno, pois obviamente na democracia participativa os concelleiros e concelleiras ceden parte do seu poder, por eso mesmo está tanto, ceden parte do seu poder para que decidan os vecinos e as veciñas. Ás veces non comparten ou non compartimos o que as veciñas e os veciños nos din, pero en todo caso teñen que ser eles os que nos digan o que queren facer, porque estamos falando de cuestións municipais, porque estamos falando, a maior parte das veces, de cuestións moi importantes para o conxunto da democracia no noso país. Por lo tanto, teñen que ser suxeitos activos participando na acción pública. E sobre todo porque obviamente somos conscientes de que invade o escepticismo, invade a derrota, por lo tanto, isto é a reacción e creemos firmemente que a voz a teñen que ter as persoas que votan e non pode ser que solamente acudan ao concello ou acudan a algunha xestión pública cada 4 anos. Eles teñen que formar parte deste proceso e ademais teñen que formar parte ata o final. E o final é decidir unha parte do orzamento municipal. Nos temos unha experiencia maravillosa. Estivemos 15 meses no goberno de Ferrol. Vos podo xorar que os colectivos veciñais, os colectivos ecologistas, os feministas, os culturais, eran máis de 80, estiveron 15 meses, pois casi semanalmente, traballando, pero de verdade, discutindo, en fin, un traballo inxente para chegar a este proceso que hoxe xa por fin ve a luz. E ademais fomos capaces da man dese movimento veciñal cando xa non estábamos no goberno municipal, porque creemos firmemente que estamos a defender, obviamente de condicionar o noso apoio aos orzamentos municipais, pedimos un montón de cuestións, pero o que era inevitable para nós, era unha das grandes seivas que puña o Partido Socialista, pois decía que continúe o proceso de participación, que continúen discutindo e facendo propostas veciñais e políticas, pero non querían de ninguna das maneiras chegar a repartir, a condicionar o orzamento público da man dos veciños e das veciñas. Bueno, pois obviamente nos tardamos 5 meses en negociar o orzamento municipal de Ferrol, pero nos sentimos con bastantes forzas porque conseguimos finalmente introducir unha partida de 2 millóns de euros que están hoxe mesmo discutidas, casi pechadas, cos movimentos veciñais de Ferrol. Por certo, con bastante éxito porque estaban, pois hai 15 días, casi chegaban ás 700 as persoas que estaban participando nos procesos de discusión dos orzamentos municipais, pero estamos xa casi perto das 1000 persoas que están decidindo nos seus barrios, fixaremos o importante que é, dicir, son asambleas de barrio, xente que se está socializando, que está discutindo, que está participando, e ademais o máis importante, xente que está aprendendo democráticamente, ás veces é moi difícil, a priorizar